Seguimos neste Vigo Debate, estamos aí nesa quenda de réplica polo balance do mandato de Abel Caballero. Laia, tocábache. Sí, mira, eu quería decir que Vigo existe antes de que Abel Caballero fose alcalde. É dicir, hai un Vigo que cando eu era pequena xa existía, e por eso, como eu coñezo ese Vigo e me fun identificando con esa cidade e a que amo inmensamente, pois a veces síntome doída con esa despersonalización que digo eu se está a facer, non? Seguramente que quen naceu hai 20 anos pensa que todo o que temos foi froito de Abel Caballero, pero non é así. Antes de Abel Caballero xa existía Vigo e moitas cousas. Hai pouco Abel Caballero decía que a peonalización da Praza da Independencia a fixera el. Eso é falso. Tamén dixo do Paseo do Calvario, eso é falso. Eso fíxose que foi cando se empezaron a peonalizar as cousas en Vigo, cando BNG gobernaba a cidade, cando Lois Castrillo era alcalde. Eso é así. Son de seu, bandas de músicas, corais, existían antes de Abel Caballero. Solo faltaría que, ademais de non promocionar e de non impulsar a cultura na cidade, acabara con o que a cidade crea de cultura por si mesma, co que os cidadáns e as cidadáns crean e fan todos os días, a cultura que fan os cidadáns, porque afortunadamente, independentemente do que faga o Concello, cidadáns desta cidade están a facer cultura. Mesmo na precariedade, como esa Asociación Cultural de Bouzas, que non ten nin local, nin sitio onde facer representacións de teatro, que teñen que facelas ao aire libre e tal, porque o Concello lle denega toda a posibilidade de subvención, de local, etc., porque como son críticos, dicen algo que non lle gusta ver, ale, te tiramos para aí para lado. Entón, claro que temos cousas boas, por eso creo, por exemplo, Son de Seu, é unha maravilla, pero desde o Concello se impulsa a proxección de Son de Seus debidamente. A maioría das veces das actuacións de Son de Seu responden a ese impulso do Concello ou impulso cidadán que fai e organiza festivais ou actos culturais ou concertos, etc. E afortunadamente podemos dispoñer de ver unha cousa que para mí me parece fantástica, que Son de Seu. Solo faltaría que algo que se fixo noutro momento, e tamén, por certo, gobernando e concelleiros do BNG os que impulsaron eso, se eliminara esa programación que hai das bandas polos barrios, porque eso non lo inventou Abel Caballero. Solo faltaría que aquelo que era positivo e que estaba disfrutando os cidadáns, Abel Caballero tamén que acabou con moito, pero todo o que ti non me aches de positivo do que se está facendo na cultura de Vigo existía antes de Caballero e sigue a existir grazas ao impulso que os propios cidadáns e cidadánas lle estamos a dar. Teoría, pon punto final xa. Yo muy brevemente, yo creo que uno de los problemas que afectan a los entusiastas de Abel Caballero, que los hay naturalmente, que son fieles y defensores de su gestión y de su actividad, es la confusión. Es decir, no por ser crítico con Abel Caballero no está uno orgulloso de la ciudad en la que habita. Yo soy un foráneo, yo vine aquí desde Madrid y aquí me he quedado, y soy un vigués entusiasta, porque creo que es la mejor ciudad del mundo para vivir, sin duda alguna. He sido pregonero del Cristo de la Victoria, en fin, rey mago en la cabalgata de los Reyes Magos haciendo del rey Melchor, en fin, estoy integrado en esta ciudad hasta límites insospechados y sin embargo, puedo ser crítico con algunas de las funciones que desarrolla el alcalde sin que eso menoscabe ni menosprecie mi condición de vigués entusiasta y entregado. Bueno, ya que vienes de Madrid, vas al pelo para el siguiente tema, que es esos viajes en trenes, Vigo-Madrid, que por fin ya han bajado de las 4 horas, pero con polémica, porque se han tenido que recortar una serie de paradas, en este caso solo tiene 3, que son Pontevedra, Ourense y Zamora, y esto ha despertado unas críticas, especialmente en Castilla y León, incluso con una denuncia que presentaron varios colectivos y Unión del Pueblo Leonés contra el alcalde, el presidente de Renfe, de Adif, y a Caballero, que lo considera el instigador de la supresión de paradas del AVE a Sanabria. Entonces, esta pregunta es un poco de
si para que una ciudad avance hay que quitar paradas a ciertos municipios, porque esto siempre es controvertido, porque siempre se habla de, claro, que son frecuencias además que subía muy pocas personas al tren. Orío, ¿tú lo ves esto como un avance que había que hacerlo? Si yo fuera Sanabres, si yo viviera por la Sanabria, estaría en esa manifestación, evidentemente. Se causa a toda una zona de esa comarca que linda con Galicia un mal pues difícilmente remediable, ¿no? Y yo comprendo la indignación. Claro, eso es una opción política que tiene que elegir y que ha elegido el ministro del ramo y ha dicho para que unos se beneficien, otros tendrán que fastidiarse, ¿no? Desde el punto de vista de los vigueses estamos encantados, desde el punto de vista de los de Sanabria me imagino que están que trinan, de hecho estos se están movilizando y han sido capaces de conquistar algunos espacios bastante extensos de los informativos de las televisiones. Yo criterio no tengo porque soy juez y parte. Claro. Es decir, yo voy a Madrid con cierta frecuencia y utilizo el tren y lo que estoy deseando es llegar a Madrid llegue antes, claro, lo antes posible. Sí, sí. Teruca. Bueno, vamos a ver, temos que entender o posicionamento da Comunidade Autónoma de Castilla e León. Evidentemente, se lle restan servizos, entón é que teñen que facer as propostas con independencia que nos, claro, pensando únicamente no noso, claro que o vemos positivamente, pero de logo a min non me gusta esta proposta de retirar paradas, a min gustame máis a proposta que fixo o Partido Popular de unha línea sin paradas, pero a maiores, porque hai que recordar que nos neste momento temos máis usuarios de tren, pero menos servicios que antes da pandemia. Onte o decía o conselleiro Diego Calvo, o conselleiro do ramo, decía no Parlamento, é que nos perdemos frecuencias, perdemos servicios con respecto ao ano 21. Entón, hai que aumentalos, porque se aumenta a xente que utiliza o tren, hai que aumentar os servicios, e o camiño é eso. Por outra parte, retirar paradas, é que moi decir, bueno, é que retiramos paradas en sitios onde hai pouca población, pero que non queremos precisamente evitar a despoblación de lugares máis alonsados, de lugares rurales, e que claro, temos que pensar que estas localidades donde se están retirando os servicios son localidades que non teñen servicios sanitarios ou servicios educativos que sí teñen grandes cidades. Entón, para paliar isto, tes que darlle máis mobilidade para os desplazamentos. Aí hai moita xente. Nas primeiras horas, o que din é que nas primeiras horas as persoas que se desplazan para consultas médicas, para traballar ou para estudar e regresar ao lugar, utilizan eses trens que se suprimiron. Cal é a alternativa para esta xente? Evidentemente, emigrar a donde reciben a educación e a donde traballan. Entón, estamos despoblando, cando a política é de todo o contrario, evitar o despoblamiento. Entón, eu penso que o camiño é que nos poñan máis servicios, evidentemente, e servicios directos, lanzadeiras directas, sin ningunha parada, que aumenten, o sea, que manteñan o que teñan e que aumenten, dado que aumentaron os usuarios, que perdemos con respecto ao 2021. Ese é o camiño e non hai outro. Xulio. Si vos fixades, casi estivestedes a xustificar máis a posición de Puebla, de Sanabria, Zamora, etc., que a posición de Vigo. De ninguna maneira. De verdade. Estamos falando de tren de alta velocidade. Trens directos. Ten unhas características. E as características dun tren de alta velocidade non son o de atender a España vaciada. Non son esas. As características son outras. Son un servicio de grandes conurbacións urbanas que sirvan para que as xestións na capital, en Madrid, pois se podan facer nun día, e para eso requírese un tempo limitado de viaxe. E iso é crucial entre grandes conurbacións urbanas, que é para o que está o AVE.
E aquí vemos un exemplo do liderazgo do alcalde, en efecto, convertiuse na bestia negra para Castilla e León, sin ningún apoio da Xunta de Galicia, porque parece que o que interesa máis é defender os povos de Castilla e León, por razóns políticas estrictamente partidistas, porque aquí o fundamental é conquerir a Xunta de Galicia aposta por máis líneas e directas. Unha conurbación urbana impresionante que foi maltratada no tema AVE, como todos sabemos, e que non quero recordar. Co cal, evidentemente, estáse conseguindo un servicio moito mellor, dentro do que cabe, e, dende logo, asómbrame que a tremenda revolución que ha habido nos ferrocarrís nos últimos anos, e digo nos últimos anos, sexa valorada dicindo que temos menos servicios. Pero en que mundo vivimos? O cambio no ferrocarril é absolutamente brutal, e os usuarios do ferrocarril están multiplicándose por 3, por 4, por 5, e agora que hai ese novo servicio máis directo a Madrid, leva poucos días, é certo, pero superáronse todas as expectativas de viaxeiros, superáronse, ven hoxe nos medios de comunicación, deu-me tempo a botarlle unha ollada, superáronse todas as previsións, xa co novo servicio, sin determinadas paradas que fai que o servicio sexa máis rápido. Para unha cidade que foi maltratada como foi, que o alcalde consiga eso e se convirta na persoa a atacar sin ningún apoio da Xunta de Galicia, que parece que pretende defender máis o seu presidente de Castilla e León que ao alcalde representante de milleiros de vigueses e de milleiros de habitantes desta área metropolitana tan importante. Olaya. Sí, a ver, estamos a falar dun ave, efectivamente, que ten que chegar coa máxima rapidez de un punto do máis lonxano ao punto de destino, non? Eu, pola experiencia e pola realidade, o tempo máis longo do tren que viña de Madrid a Vigo era desde Zamora a Vigo. Entonces, pareceme razonable, e supoño que isto estará perfectamente analizado e estudiado polos responsables correspondientes, que haxa paradas hasta Zamora e que de aí en diante poda haber supresión de algunhas paradas no sentido de un ave que ten que acadar determinada velocidade e, por lo tanto, non pode ir parando en outros sitios. Habida conta que esas outras paradas teñen, por maior cercanía a Madrid, non teñen a necesidade do tren de alta velocidade porque poden chegar en tempo prudencial, non? Pero eso significa que entendo eu que teñen que lle dar un servicio de tren. Un tren que pode non chegar a Vigo, pero que pode chegar a Sanabria. O sea, se a Sanabria se lle vai a deixar sin servicio de tren a Madrid porque os que parten de Vigo non van parar ali, eu creo que o Estado ten que garantir que todas esas paradas que existían hasta ahora, aínda que só sexan 8 que suben por tren, son 8 cidadáns que necesitan ese servizo. Entonces, vamos a defender que non, como non hai tampouco esa posibilidade no tren que vai a Sevilla, no tren que vai a Andalucía, hai X paradas, pero logo hai tramos onde efectivamente o tren transcurre sin parada ninguna. Logo hai que mirar tamén outra cousa. Vigo non só, os vigueses e as viguesas non só necesitamos trasladarnos a Madrid, tamén necesitamos trasladarnos a outros lugares que están antes de Madrid. Entón tamén se nos ten que ofertar unha posibilidade de comunicación, neste caso ferroviaria, que pare noutras paradas distintas ás que para o tren de alta velocidade. Dicir, eu non estou discutindo as características do tren de alta velocidade en relación coas paradas. Estou discutindo que non pode haber só un servicio que deixe, un servicio de tren, me refiro, que deixe sin posibilidades non só de outros cidadáns que teñen todo o dereito, como temos nós, a trasladarnos á capital do Estado, sino a que os vigueses e as viguesas tamén podamos trasladarnos a outras partes, porque é unha necesidade que existe real, pois que non son Madrid, non? E que outro tipo de trenes non serían necesarios. Por eso, tren de alta velocidade sí, tren de media velocidade tamén, e sobre todo, dotación de tren de cercanías
de tal xeito que si tú tes que coller un tren en Vigo, podes vir de calquer sitio a Vigo a coller ese tren. Si tú tes que coller o tren en Zamora, teñas un tren de cercanías que te achegue a Zamora para coller ese tren, etc. O que non se pode deixar son as poboacións sin servicios ferroviarios. Vamos a avanzar de tema porque estamos en la recta final y quería tratar un poco ya en un ámbito más nacional, porque también toca lo autonómico, lo que pasó recientemente en esa conferencia de presidentes, muy tensa, sin ningún tipo de acuerdo, a pesar de la cantidad de temas que se llevaban y que son algunos muy importantes, como decía Testeruca, la vivienda, que es algo que nos preocupa a todos, y sobre todo que llamó la atención ese plante de la presidenta de la Comunidad de Madrid cuando hablaron el Lehendakari en vasco y el presidente de Generalitat de Cataluña en catalán, que se levantó de la mesa para no escucharles. Así que como es un tema también que toca nuestros idiomas, porque también está el gallego, Orío, ¿cómo estás viendo un poco este clima que tenemos a nivel nacional, autonómico? Pues que, bueno, que también tiene todas estas polémicas. Con cierto pesimismo, la verdad, porque con independencia de lo que puede ser un hecho juzgable o polémico o de debate, pues yo creo que el meollo de la cuestión es que una conferencia en la cual todos los presidentes de las comunidades autónomas se desplazan a un sitio para desarrollar una serie de políticas conjuntas, pues ha terminado como está ocurriendo siempre, en un divorcio absoluto y total entre el gobierno y oposición. Yo creo que eso es mucho más importante que el hecho de que una persona, que en este caso es Díaz Ayuso, la presidenta de la Comunidad de Madrid, pues haya plantado a la interlocución en las sesiones, manejando como argumento que en las charlas de café todo el mundo utiliza el castellano y que cuando llega a la reunión en la que supuestamente hay que entenderse en un idioma común, pues se utilizan los idiomas, las lenguas, las diferentes lenguas oficiales, y entonces hay que ponerse pinganillo. Hombre, yo soy castellano parlante, evidentemente, y por tanto, porque no soy gallego. Hay que recordar que el presidente de la Xunta de Galicia inició su intervención en gallego. Sí. Lo cual, ¿qué es lo que me plantea a mí también esto? Bueno, pues que la necesidad de entenderse con Cataluña y con el País Vasco, especialmente con Cataluña, es lo que marca esta situación, y yo creo que al presidente del gobierno, Pedro Sánchez, el gallego le importa un rábano. Quiero decir que lo que realmente matiza esta situación es la situación política que le obliga al presidente Sánchez a ser especialmente contemplativo y especialmente complaciente con los deseos de Cataluña y bastante menos del País Vasco. Xulio. Empezo por aí, non? O presidente Pedro Sánchez lle preocupa que haxa estabilidade en Cataluña. Por suposto que lle preocupa que viva a situación que está a vivir agora e non a que viviu co goberno anterior, donde os, casi podía decir, carros de combate estaban todos os días na rúa. Ben, a min o que me preocupa da conferencia que se realizou é o profundo desprezo institucional do Partido Popular e dos seus presidentes de comunidades autónomas a un instrumento tan importante da cogobernanza como é esa conferencia de presidentes de toda España. Preocúpame enormemente, poderáse decir que é fruto da tensión, fruto de a situación específica que se vive en España, de que a oposición di que non a todo e o partido do goberno lle contesta como ten que contestarlle nunha situación desta tremenda tensión, na que evidentemente o goberno que quixera é poder gobernar, que as cousas vayan para adiante, e que o que crea o clima que temos en España, donde parece que o que dominan son esas pequenas cousas, como o tema da señora Ayuso, que eu negome xa a falar tanto desta señora, porque o que busca ela é eso, publicidade. A verdade é que o goberno lle interesa ser positivo, construir, e por eso presenta
un orden do día para esa conferencia que pon en primeiro plano o primeiro problema dos españois, a vivenda, e que pon a disposición das comunidades autónomas 7.000 millóns de euros para que se poda abordar con forza nos próximos anos ese tema da vivenda, a cambio, evidentemente, de que o Partido Popular acepte que a vivenda protexida non poda deixar de ser protexida para logo dedicarse a especular. Ese era o tema fundamental da conferencia de presidentes e outros temas importantes. Que fai o Partido Popular? Pois propoñer unha axenda de 10 puntos máis para impulsar e forzar a ese enfrentamento co goberno e a facer que o goberno meta 14 temas. Os 6 que levaba e os 10 que meteu son máis de 14, evidentemente. 16, sí. O Partido Popular. Para que? Pois, sinceramente, para que non salira nada. Eso era o que buscaba o Partido Popular, dar esa imaxe de que non se construye e non se goberna neste país, cousa que, por certo, os datos e os resultados amosan todo o contrario, no que importa que é o salario mínimo, a economía como avanza, como se loita contra a inflación, etc., etc. A pretensión do Partido Popular foi, sinceramente, rachar cos posibles resultados desta conferencia. Eu lamento moitísimo, Teruca, falabas do tema da vivenda, pois para Vigo podían vir 2.000 vivendas protegidas con esos cartos que o presidente Rueda negouse a aceptar nesa conferencia de presidentes, donde o que primou para él non foi a presidencia da súa comunidade autónoma e defender os intereses da súa comunidade autónoma de Galicia, sino defender ao Partido Popular. É algo lamentable que, por desgracia, estamos moi acostumbrados a que faga a oposición e que, lamentablemente, pois fai que moitos temas non podan ir adiante. Felizmente, o que é competencia do goberno marcha para adiante e o gallá poda seguir marchando hasta o ano que lle corresponde que haxa eleccións. Por alusións, Teruca. Bueno, vamos a ver, a mí sorprende moitísimo o que está dicindo Xulio. Vamos a ver, é que a conferencia de presidentes é un ente de diálogo, de respeto institucional e de gobernanza. Como, se é así, pode plantexar unha senda ao goberno na que non acepta propostas das comunidades autónomas. Mira, das 17 comunidades autónomas, 13 presentaron propostas que lle afectan os seus territorios. Finalmente, despois da presión, aceptouse debatir isto. Curiosamente, aceptouse debatir, escoitar, pero despois non. O goberno, no seu monólogo, dixo que non se sometían a votación. O sea, non se aceptaba nada do que plantexaban 13 comunidades autónomas das 17. Isto non é unha conferencia de presidentes. Isto é unha conferencia de un presidente e subalternos. E iso non é o que se ten que convertir. Se vota no Parlamento, non na conferencia de presidentes autónomos. Se é un foro de diálogo, ten que ser un foro de diálogo. O goberno simplemente aceptou e claudicou a certas presións. O tema de Ayuso, eu non comparto o tema de Ayuso porque non se trata de asumir o protagonismo pois con unha manifestación como a que fixo. A mellor podía facelo despois en medios cando lle preguntaran, pero bueno, o do plante, pois non o comparto. Tamén é certo, decías ti, Rueda comezou a súa exposición en galego, despois pasou ao castelán, según a política da Xunta de Galicia do bilingüismo armónico. Vamos a ver, non podemos facer, e ademais, decímolo en Vigo, unha cidade que penoso que se utilice tan pouco o idioma, e que os plenos municipais todos son en castelán. Para min é unha mágoa, o sea, é que, de verdad, hai tan pouco amor a nosa lingua, que é o que nos identifica como galegos, que pareceme lamentable. Pero dito isto, eu non acepto que a lingua sea fouce do entendemento. Entón, neste foro, con absoluto respeto ás linguas das comunidades autónomas históricas, si temos unha lingua na que nos podemos entender, porque non a utilizamos, o sea, con unha manifestación de apertura, un saúdo, o que teñas que decir na tua lingua, pero
si tes ese vínculo de entendemento e unha mesa de diálogo, todos sabemos que a traducción simultánea ralentiza un pouco o entendemento do interlocutor, pois a mellor hai que utilizala, e sobre todo o respeto institucional, hai que ter o respeto con todos os demais. Isto simplemente non é un respeto dun goberno ás linguas, sino que unha cesión do goberno ao independentismo, non é outra cousa. O sea, é que só se pretende fidelizar os votos que temos no Congreso. Entón, é cesión tras cesión. Unha mágoa que non se, que viñéramos coas as mans valeiras, pero, bueno, de alguna maneira tamén serviu para manifestar que as intencións do goberno e de outras comunidades autónomas xa se están a cumplir en Galicia, porque, bueno, pois acadaron o de apoiar un pouco a financiación das escolas infantiles de 0 a 3 anos. Cantos anos levamos en Galicia con atención gratuita aos nenos de 0 a 3 anos? Varios anos, pero que ademais imos un paso máis, e que nós temos tamén a universidade gratuita para todos aqueles que se esforzan. O sea, somos a comunidade autónoma máis avanzada neste ámbito. E na vivenda, simplemente para respostarlle a Xulio, na vivenda o presidente dixo moi claro, mantendida para o tema da vivenda, pediu que en lugar de 4 anos podan ser 6 para que os plans se podan executar, que non pase como coas vivendas de Esturáns, pero diálogo, sin problema ningún, si non se rechaza eso. Pero, lamentablemente, o goberno non aceptou as propostas das comunidades autónomas. Olaya. Por certo, que nesta ocasión sí que as comunidades se puxeron dicindo que é competencia exclusiva das comunidades autónomas o tema da vivenda. Cando o goberno que quede é apoiar económicamente as comunidades autónomas, os presidentes das comunidades autónomas dixeron eso é competencia exclusiva nosa, decidimos nós. Aí sí, cando están aquí xa é competencia do alcalde de Vigo, do alcalde de Las Coruñas, do alcalde de Lugo. Olaya. Mira, Teresa acaba de poñer un exemplo, non? As 13 comunidades autónomas que se levantaron desa xornada fixérono porque presentaban unhas propostas que non querían ser escoitadas por parte do goberno, etcétera, non? Estaban no seu dereito a presionar na medida que tiñan unha forza e que ademais son comunidades autónomas do Partido Popular que está en permanente guerra política co goberno tratando de que calla a Pedro Sánchez, entonces aproveitan esa circunstancia para dar un golpe tamén na mesa en beneficio dese deterioro e ese debilitamento do goberno central. É lexítimo, sí, en política é lexítimo, é lexítimo. É lexítimo que quixeran presionar desa maneira. Onde está o sentido de Estado desas comunidades autónomas é outra cousa. É lexítimo que outras comunidades autónomas que teñen reivindicacións diferentes ás que fai o Partido Popular e que en esa reivindicación se está o recoñecemento da lingua, do idioma propio desa comunidade autónoma, non teño dereito de decir sí, nos apoiamos o goberno, nos apoiamos esta conferencia de presidentes, etcétera, pero nos queremos que se nos respete algo que para nós é importante. E é importante non porque sexamos un partido X, sino que estos partidos están gobernando tamén nesas comunidades autónomas ou temos representación nas Cortes Xerais porque os cidadáns destes países nos deron o voto. Cando dan o voto, é que dan o voto nese, digamos, ideario que se lles presenta cando se lles pide. E está o tema do idioma como unha cuestión importante. Entón, o idioma, os idiomas en xeral, teñen unha virtude e é que nos poidamos entender. E, por suposto, que se hai un idioma común, pois falamos ese idioma común cando non haxe outra forma de entendérmonos, non? Pero, neste caso, ou no que pasa nas Cortes, etc., hai unha cuestión diferente, que é o recoñecemento, o respeto, o dereito que se lle concede a estas linguas a ser oficiais. Entonces, no que é a cuestión institucional, hai que respetar de tal maneira que as linguas se poidan falar tamén aí con os traductores correspondentes se é necesario.
eu para euskera necesitaría un traductor. Para o catalán no, pero para euskera o necesitaría. Pero me parece razonable. Dito isto, tamén dicer que a marxen do dereito destes outros grupos políticos de defender algo que lle é propio como idioma, teño que dicer unha cousa, que o Partido Popular hai moitísimos anos que está a deixar o sentido de Estado que se falaba sempre en mans dos partidos nacionalistas. É dicer, en este momento hai un goberno que necesita o apoio de outros partidos. Outro día decía de outros partidos, e claro, estes partidos poñen as súas condicións. Bueno, algunhas ya aceptaron como tema de idioma, outras non. E aínda a pesar dese descontento, se apoia por sentido do Estado, por un sentido de Estado que non ten o Partido Popular de hai moitísimos anos. Eu pregúntome, se esta confrontación que se está a facer desta maneira, desde o meu punto de vista, irracional por parte do Partido Popular, porque todo vale para que caia Sánchez, todo vale para que caia Sánchez, cando o goberno o Partido Popular, o foi o Partido Socialista, tamén para que caia. E entonces non hai forma de que haxe unha conferencia de presidentes, non? Temos que deixalo aquí porque estamos fora de tempo. A verdade é que podíamos seguir máis tempo como nos pasa habitualmente. Agradecervos moito, como sempre, a Manolo, a Teruca, a Xulio e a Olaya. Moitísimas grazas aos 4. Gracias. Boa tarde. Gracias, boa tarde. E a vindeira semana, máis Vigo Debate aquí en Televigo. Adeus.